Juan Roy. Soy escolar. Lornés, na parroquia de Troán, situada no concello de Cuntis. Estamos ao lado do lavadoiro de Xiñes de Lornés. Inicialmente o vídeo iba a ser sobre a fonte do Carozo, mas agora está derrubada e fíxose no seu sitio un muro. A auga do fonte do Carozo trasladouse a esta fonte. Con a información que tiñamos, o nome de fonte do Carozo significaba núcleo da espiga do millo, ou núcleo tamén do arroyo. Deducimos que se chamaba así porque estaba situado no centro da aldea e tamén porque antigamente se tapaba o cano da fonte cun carozo de millo e os veciños empezaron a chamar a fonte do Carozo. A fonte do Carozo construíuse no ano 1972 pola veciñanza e estaba preto dun regato chamado o Regueiro. Mas agora construíse este lavadoiro e a auga provinte da fonte do Carozo trasladouse fai 10 anos para este lavadoiro. Antigamente a fonte do Carozo tiña 6 pías, pero agora, como ven, este lavadoiro só ten 2 e como se construiu fai 10 anos, ningunha persoa chegou a lavar nela. Esperamos que veñades visitalo.